sea debido a audición, a vosos aplausos, etcétera, etcétera. E tamén recordarvos os panfletos que se repartiron antes, que, bueno, para calquer acontecemento, tal. Iso si, avisade, normalmente que estamos en Hawái, teníamos que vivir gratis outra vez. Agradecer tamén nesta audición breve, breve audición, a profesores, a alumnos... Por pero ahora de verdad, ahora de verdad. Ahora, no, ahora non va, ahora sin coño. Agradecer a todos os profesores o traballo que se fixo nesta audición, alumnos tamén polo esforzo, moito, pouco, bueno, cada un sabe que o esforzo que fixo. Nada máis, espero que volvades po ano, a ver se estamos nós, se non estamos, espero que veñades igual, non? Nada máis. Muy bien, bueno, xa se queda algo por decir, recordar a todos que estades aquí, de que, bueno, hoxe hai unha cena por aí, algo falan. Eu, a verdade, non estou moi enterado do tema. Non estou moi enterado do tema. Dicen que hai unha cena por aí, unha cena da banda de música, dicen. Bueno, da banda de músicos esta, que dicen. A verdade, bueno. O tema é que, para un pouco despedir a gala xa, definitivamente, ben, vamos, digamos que para entrar un pouco en tono, vamos a mandarlle unha pequena paixoliña que nos sitúa no Nadal e ademais, bueno, sempre dice un pouco do que quere a banda esta noite. Música. Música.